A Xunta de Galicia critica o plan de vivenda presentado ao Goberno Central. A próxima semana, a ministra do ramo convocou as comunidades e a representante galega vai trasladarlles as súas propostas e reticencias. A conselleira de Vivenda cree que o texto actual invadiría as competencias autonómicas. Isabel Rodríguez presentoulles este venres aos promotores públicos o Plan Estatal de Vivenda para o próximo lustro. Para garantizar derechos no se puede dejar de la mano del mercado, no se puede dejar a los particulares. As comunidades autónomas, que son as que terán que aplicar o plan, convocou unas os xoves da semana que ven. A conselleira galega do ramo acudirá ao Ministerio para expor as súas críticas ao texto. Tamén solicitou unha reunión bilateral previa para explicarlle as súas propostas. O problema da vivenda non se soluciona só con axudas ao alugueiro. Hai que construir vivenda. O plan prevé un investimento de 7.000 millóns de euros en 5 anos que terían que aportar nun 40% ás comunidades autónomas. Tiene que ser una colaboración leal, tal y como nos mandata la Constitución. No caso de Galicia, significaría quintuplicar o investimento actual. Un esforzo orzamentario que Galicia, por suposto, que está disposta a asumir, pero que non pode ser e que se nos diga en que temos que cofinanciar sen estar de acordo. É que a Xunta cree que este plan invade as súas competencias. Chega ao absurdo de que nos indica ás comunidades autónomas como temos que contratar as obras. O Goberno Central agarda aprobar o plan antes de fin de ano.